Estamos diante do monumento aos heróis de Ponte Sampaio, que conmemora a batalla que tivo lugar neste lugar os días 7 e 8 de xuño do ano 1809. Ponte Sampaio é un lugar sobranceiro porque é o primer punto interesante que encontramos no Camiño de Santiago, no Camiño portugués, entrando nas proximidades da vila de Pontevedra. É coñecido pola ponte, unha ponte moi fermosa, moi belida, medieval, que foi arranxada, restaurada a principios do século XIX. Aí tuvo lugar precisamente a batalla que decidiu o abandono dos franceses de Galicia. Contan que os franceses viñan de Santiago ao mando do mariscal Ney, uns de 1000 soldados, infantería e cabalería, que avanzaron, chegaron a Pontevedra, avanzaron coa intención de seguir para destruir a división galega, a división do Miño. Os galegos, en primeiro lugar, plantexaron facer a batalla aquí en Pontevedra, aquí nas proximidades da ría, pero pensaron, os militares pensaron que o río Verdugo, a línea do Oitabén, o río Verdugo, do Oitabén o Verdugo era moito mellor para defenderse, pois xa tiñan trincheiras ali cavadas e tal. Entón, esperaron os franceses na orilla esquerda, ao outro lado da ponte, ali colocaron as pezas de artillería, cavaron trincheiras e agardaron a batalla. A batalla comenzou na mañán do día 7 de xuño, sobre as 10 da mañán máis ou menos, con intentos da cabalería francesa de atravesar a ponte, que lle faltaban 3 arcos, estaban volados, de coller. Os galegos habían pasado con unha ponte de barcas as pezas de artillería, porque xe digo, a ponte estaba inservible. Ese intento foi rechazado por as tropas galegas, e a pesar de varias cargas, pois non foron capaces. A batalla empezou sobre as 10 da mañán e finalizou realmente á tarde, sobre as 6 ou 8 da tarde, en que os franceses, que tuveron 400 mortos, os galegos serían 120 baixas, habían decidido dar un golpe de man mandando un destacamento por Ponte Caldelas para atravesar o río Verdugo aquí en Ponte Caldelas e coller por detrás tamén pola retaguardia aos galegos. Pero en Ponte Caldelas tamén foron rechazados polas armas de Caldebergazo, foron rechazados, entón ese golpe fracasou. Total, que a batalla se retiraron, os galegos esperaban o día 8 tamén, por se producían novos ataques, pero xa ese día comprobaron que os franceses abandonaran Pontevedra e se retiraran cara a Santiago. Foi un feito moi importante, unha gran vitoria, e xa digo que influiu no abandono de Galicia a finales de xuño. De feito, os franceses abandonaron Galicia. Deixou un impacto na memoria popular tremenda, moi grande. En outros sitios de España chamase da francesada, aínda os vellos tamén a recordan. Nos lugares próximos, por exemplo, en Canicouba está moi vivo, todavía os vellos contaban que ali, cerca do Outeiro das Forcadas, habían sido enterrados 2 franceses, e despois xa a mitoloxía un pouco, xa se van un pouco arriba e contan que incluso que fixeron algúns prisioneiros franceses que estuveron ali en Canicouba, que ao final os cambiaron por algúns animais, porcos e vacas que os franceses habían requisado, non? Eso xa ten un pouquiño máis ben de invención popular, pero xa digo, foi un feito moi importante.